Este era un partido complicadísimo para o Bergantiños no campo do Barco e fixádevos como encamiñou o triunfo. É que ese gol é un golazo. É unha volea co interior. E o que ten importancia aquí, Gus, é que o Bergantiños gañou por 4 goles de diferencia, tendo en conta que o golaverás xerale o que vai decidir en caso de empate co Compostela. Pase que o Compos, 4 puntos, 6 xornadas, son... Bueno, pero creo que son... Pódese dar o mes. Moitos puntos. Vai de líder ese gol, eh? No mellor gol. Pois Jorge Saez 1-0 o 2-0. Anota, mira, vai nos a dar sorte Sergio. A ver se gaña o Bergantiños un mellor gol. O 0-2 Rodri Alonso, que porque ver Sergio. Que se. Rodri Alonso 0-2, que foi moi aplaudido no Barco, foi xogador do Barco. Que votou polo 12KB, además. Así. No, no. 0-3 Jorge Saez. Pero foi por compromiso. 1-3 anotou Iván Argos, o Barco que arriscou moito neste treito de partido, co 0-3 botouse arriba, dixo Javi Rey, ou empatar ou perder por goleada, e ao final acabou sentenciando o Bergantiños, xogando a contra, primeiro con ese gol de Rubén Rivera, e despois con 1-5 marcado por Iago Blanco. Pero repito, foi un partido bonito, entretido, cun gran ambiente. Dous equipos, dicía Javier Oreiros, estes dous chegan ao playoff, van a ser equipos difíciles de superar. E despois entre...